Destacados veciños de Ribeira con influencia no eido social, cultural ou deportivo prestan a súa imaxe á campaña Lucir Ribeira, que pretende dar a coñecer as melloras executadas no municipio no marco da estrategia EDUSI máis Ribeira Atlántica. Entre os protagonistas destacan, entre outros, o taekwondista Alex Vidal, o rescatador marítimo Rubén Lijo ou o coreógrafo Fran Sieira. Quixemos facelo a través de ese sentimento de pertenencia, ese sentimento de orgullo do propio, por eso Lucir Ribeira, non? E para eso creo que non había mellor campaña que moita da xente que xa de por sí mesma luce a Ribeira a través das súas actividades culturales, empresariales, asociativas, deportivas, pois fai. Xente conocida que axuda todos os días a marcha de Ribeira e que, sin duda, axuda a unha campaña que é Lucir Ribeira, porque creo que realmente os ribeirenses poden estar orgullosos do seu pobo e lucilo ante os demais, non? A Estrategia de Desenvolvemento Urbana Sostible máis Ribeira Atlántica conta cun orzamento de máis de 6 millóns de euros, cofinanciados nun 80% polo Fondo Europeo FEDER. Divídese en 4 liñas de actuacións: mellorar o acceso ás tecnoloxías da información e da comunicación, reducir as emisións de carbono, conservar o medio ambiente e mellorar a inclusión social. É dar a conocer quen nos axuda. Quen nos axuda son esos fondos FEDER da Unión Europea e a través deles, pois, lóxicamente, temos unha campaña que quixemos que, por unha parte, fora dar a conocer todo o que, gracias a Europa, Ribeira poda levar adiante para facela máis sostible, máis avanzada tecnolóxicamente, máis igualitaria, máis verde.